Sí. No hay otra manera de saludar. ¿Qué tal, Ricardo? Aquí estamos, para variar. Luminosos, hay una serie de muros para permitir salvarlos de niveles. Venga, sí. Buenos días, señora consellera, señor alcalde. 200 metros, 4 carriles de 3,5 metros, movimientos de tierras y firmes, pues son 16.000 metros cúbicos de excavación. Estamos a la entrada de este polígono, estamos hablando del principio. Empresarios, sino a los 8.000 trabajadores que todos los días entran en... De la concentración, de un poco de la intensidad de tráfico, ¿no? Esta obra, con esta inversión... Las gracias y por mi parte un agradecimiento y nada más. Muchas gracias. Por lo tanto, se comenzamos un gran proyecto que é o resultado da unión do sector empresarial e das administracións, coa vontade de contribuir ao dinamismo económico, á competitividade, dende logo ser, pois, ser máis resistentes nos novos tempos duros que estamos a vivir. Investiremos 6,3 millóns de euros nestas obras de ampliación e humanización da Avenida da Diputación, co obxectivo, pois, de que estean rematadas no verán do ano que ven e incrementar e reforzar pois, o potencial logístico do polígono de Sabón como pulmón, dende logo, económico e industrial na área da Coruña. Un motor que dende fai moitos anos ten o apoio indiscutible da Xunta de Galicia, que ven apoiando en materia de infraestructuras, en materia de disposición de solo empresarial na Coruña. De feito, non deixamos de traballar dende a Xunta de Galicia en plena crise económica, pois executamos a rotonda elevada con 11 millóns de euros. Tamén acabamos de rematar recentemente un investimento na avenida de Villarrodriz con 1,3 millóns de euros. E tamén este polígono viuse notablemente beneficiado gracias ao acceso ao Morás con 4,4 millóns de euros que do que se beneficia tamén este polígono. Por lo tanto, eu, dende a Xunta de Galicia, eu creo que o Concello de Arteixo sabe que ten un aliado seguro para fomentar o desenvolvemento económico en Arteixo neste polígono, cos accesos a Sabón, e tamén pode contar pois, co apoio da Xunta de Galicia para facer o polígono de Morás tamén esa prolongación natural deste espazo industrial e que o Concello de Arteixo, pois, dende logo, se converta o que xa é, non? Que un municipio propicio para eses grandes proxectos estratégicos industriais de desenvolvemento económico na área da Coruña. Saben que para o polígono de Morás seguimos traballando, acabamos de licitar o abastecemento ao polígono de Morás con algo máis de 4 millóns de euros, casi 4 millóns de euros que financia o Concello de Arteixo. O próximo 11 de febrero remata o prazo de presentación de ofertas para as empresas constructoras. Thank you.